Hola, boas tardes. Como todo quero un principio, tamén quero un fin. Este vai ser casi o fin, porque despois habrá realmente a clausura con concerto musical. Dado que estivo casi todo o tempo presente a coordinadora destes encontros e responsable da súa organización, que é a profesora Rosario Álvarez Blanco, creo que pode facer unhas conclusións. Eu despois direi unhas palabras, pero pouco máis que protocolarias. De modo que ten a palabra a profesora Álvarez Blanco. Moitas grazas. Chegamos efectivamente ao final, despois de día e medio, de 11 relatorios, unha sesión de debate especialmente emocionante e aínda nos queda unha actuación. Con unha abordaxe que quixemos que fose desde o campo da psicoloxía, da socioloxía, da lingüística, da ciencia política e da tecnoloxía. Comezo polo agradecemento a todos o que fixeron posible, pola disponibilidade de todos os relatores e persoas convidadas desde o primeiro momento para acudir neste mes de abril chuvioso, como non hai moitos, a pesar da fama que ten de abril, isto é demais. E tamén a veces avisados con relativamente pouco tempo, non? Por tanto, grazas a todos e gracias sobre todo ao público que estivo aquí durante día e medio asistindo e facendo compañía e de vez en cando tamén facendo algunhas preguntas, en a que debo recoñecer que non sempre quedou moito tempo para os debates, a pesar de que fixemos unha programación folgada en que parecía que por unha vez íamos ter tempo para falar, para debater, etc. Pois ao final son tantas as cousas que hai que contar e todas tamén interesantes que ao final o tempo non chega nunca a nada, non? Pero ben está, porque nos queda tema para próximos encontros, para próximas ocasións, para falarmos, non? Falamos dos recursos, non? Debo tamén agradecer a todas as entidades que acudiron ao noso chamado tamén con moi pouco tempo para responder mandando os paneis que están aí expostos, que ademais de responder de maneira inmediata, fixeron eses paneis para esta pequena exposición, axustaron os nosos requerimentos, os nosos tamaños, as nosas peticións e os enviaron. E nós queremos reforzar esta liña desde o CCSG, xa sempre estivo presente, como decía outro día, pero, bueno, está aí xa exposta a presentación que vai estar colgada na nosa página web para uso de todos e que, bueno, esperemos que máis no futuro sexa máis enriquecida con outras achegas e con unha posición xa especial dentro da página do Consello, non? Esta liña que quere, por un lado, dar coñecemento, facer rexistro, facer o levantamento do rexistro do que hai, xuntar ese coñecemento, reunilo, visibilizalo, difundilo e, en certo modo, tamén avalialo. E xa esta mañá comezamos cunha aproximación a esa avaliación que esperamos que continue no futuro. A avaliación do que existe e a avaliación do que debería existir, que non é unha tarefa menor. Aí hai recursos que son institucionais, e cando digo institucionais non me refiro só á Xunta de Galicia, senón recursos que parten de institucións como as universidades, o propio Consello ou outro tipo de institucións públicas, a veces tamén son semipúblicas, sobre todo o que máis nos interesa reforzar é esa liña de elaboración de recursos e disponibilización de recursos que parten dunha esfera non institucional, que parten de persoas concienciadas, de colectivos, de redes, de profesionais, etcétera, que buscan, por un lado, crear e disponibilizar, colaborar, compartir, ben se pode ver de parte do que se presentou, non somente na exposición, senón do que se presentou aquí esta mañá, que moito do grande rendemento que recursos ten o galego neste momento parte dese tipo de iniciativas nas que moitos estades aquí colaborastes ou fixestes posible e iso é un activo que nos temos, un activo que procede dun capital humano dunha extraordinaria validez e importancia. Entón, eu creo que ese é o que máis interesa
recoller e visibilizar porque este tipo de colectivos non sempre teñen a forza para poder facer visible ese traballo que é un traballo fundamental e de enorme importancia. Non? Na propia parte da avaliación de recursos ou de exposición de recursos fíxose ver que os atrancos moitas veces non están na capacidade creadora ou na capacidade de coñecemento mesmo técnica que podemos ter os individuos, senón que son atrancos de infraestructura. Non? Iso se aquí de relevo, pois ás veces, decía Marcus, Google xoga en contra de nós, non? É dicir, hai atrancos que teñen que ver coas plataformas, coas aplicacións, cos programas, etc., que nos que o galego non está especialmente favorecido e iso corresponde, pois, seguramente a un ámbito institucional público tratar de resolvelos para que, polo menos, ese atranco galego non o teña. E tamén se falou aquí do déficit galego en produtos de tipo cultural, sobre todo en aplicacións que son de amplo consumo para os mozos. Eles mesmos non lo dixeron onte aquí, non? Entón, aí hai tamén un déficit que habería que tentar superar, non? Xa centrándonos na mocidade, eu creo que a todos nos quedou claro que esta disparidade entre as actitudes mostradas e o uso efectivo non é unha anomalía da nosa mocidade, senón que realmente pensar que hai unha relación de causa-efecto de maneira inmediata e que simplemente unha actitude positiva xa tiña que explicar o uso non funciona realmente así, non? Así que a actitude como motivación necesaria, sí, para a conducta, pero non como único factor que determina a conduta. Non? Falouse aquí moito, e é un dato positivo que creo que debemos tirar destes encontros, desa adhesión afectiva que os mozos mostran, das opinións favorables explícitas e implícitas con respecto á lingua, da alta valoración que eles teñen das súas destrezas e competencias, e máis do recoñecemento que eles mostran con respecto a un sistema educativo que os dotou destas destrezas. Non? Tamén se falou de que, por un lado, hai un abandono, que, efectivamente, sigue habendo unha sangría de falantes, non? A resposta ao que nos pedía Xaquín é que nós necesitamos ambas. O sea, por un lado, necesitamos de ter a sangría de falantes e, por outro lado, temos que estimular que os que xa abandonaron retornen e que os que nunca estiveron veñan connosco, non? Que necesitamos as dúas, por un lado, frear o abandono e, por outro lado, incentivar a recuperación tanto dos falantes recuperados como dos neofalantes, non? E as moitas preguntas de onde está a chave que pode abrir a caixa do tesouro, non? Pois veuse que a familia non é o responsable único, é dicir, é un elemento necesario, naturalmente, como vai haber transmisión interxeracional se unha xeración non lle transmite a outra, pero ben se veu que o esforzo das familias no ámbito urbano, eu son protagonista tamén que podería servirlle a ONIC para algo semellante, non abonda porque logo resulta que os fillos desas familias que están no ámbito urbano facendo un esforzo ímprobo de manter o galego como lingua, buscar grupos que se socialicen, buscar produtos de consumo cultural en galego, etc., logo rende moi pouco porque os nenos acaban socializándose nun ámbito en que son minoría que non excepción, non? Por tanto, a familia é responsable, sí, pero non é o responsable único, como el mostraba, non? Tamén se dixo algunhas veces, xa saiu nos encontro ano pasado e hoxe volveuse a reiterar, que tampouco o individuo é responsable único. Claro que a decisión de adhesión ou de cambio toma cada persoa libremente, pero non tan libremente como para que se sea de maneira absolutamente independente a todo o contexto que o rodea, non? Por tanto, hai unha socialización, volvemos outra vez, a socialización en que os factores que rodean o individuo contan e que un non é sempre libre ao 100% das decisións lingüísticas que adopta, non? E tamén se dixo que o sistema educativo é fundamental, pero tampouco pode con todo, acaba de dicir agora Cecilio, non pode con todo, efectivamente. Moitas das chatas que se poñen ao sistema educativo, ponse o sistema educativo no seu conxunto, cando
ao final, o mellor o que falla é o patio da escola. Eu non digo que o sistema educativo non teña ningún tipo de influencia ou non poida ter algún tipo de influencia sobre a lingua que se fala no patio, non o digo de maneira coercitiva, sino de modificar condutas, actitudes, opinións, etc. Pero realmente, bueno, a responsabilidade creo que hai que buscala sexa no patio da escola ou sexa no patio do xardín da Alameda, é un problema de outro tipo. Por tanto, sabemos que hai moitos lugares en que pedir unha chave, pero ninguén ten a única chave. Hai moitas chaves aquí neste asunto e temos que atopalas todas. E unha vez que as atopemos todas, a ver se conseguimos abrir a caixa que contén o segredo do tesouro, non? Tamén vou acabando, dixose que faltan cousas, faltan espazos de socialización, aquí usouse onte moito espazos en que se sintan cómodos, a comodidade para poder facer un uso libre, pracenteiro, ilusionante da lingua sen ningún tipo de control continuo mesmo sobre o modo en que se utiliza a lingua e dígolo unha gramática con gran dor do seu corazón. Falouse tamén de medidas necesarias para reforzar o valor social da lingua. Hai medidas que poden reforzar ese valor social da lingua, efectivamente, que hai que implementar. E falouse moito tamén como algo, creo que extremamente necesario, de produtos culturais que instale a nosa mocidade en galego. Que a imaxe de onte deles, cando din nós somos grandes lectores, pero, sobre todo, somos consumidores de produtos que son series, que son películas, que é música, que son outro tipo de produtos, tamén os produtos que se ofrecen a través de plataformas que se difunden a través dos móviles, dos ordenadores, das tablets, etc. E aí atopan realmente un baleiro total en galego e, naturalmente, teñen que acabar usando o seu tempo de lecer, de ocio e de cultura tamén en todos estes ámbitos en linguas que non son a lingua galega. Desta maneira, francamente, non é esperable que eles teñan unha ilusión por cambiar de lingua e, a pesar diso, os datos que mostran de adhesión son maiores e millores do que deberían responder co pouco que lles ofrecemos. Nada máis. Hola de novo. Despois destas conclusións tan atinadas e tan concisas que acaba de facer a profesora Álvarez Blanco, eu non me atrevo a decir moitas cousas sobre estes encontros. Seguín algo directamente, outro algo por streaming, pero verdadeiramente non seguín, como non podo facer sempre, con todo o que se celebra aquí no Consello, pero debo decir que o tono xeral que puiden percibir, xa van moitos encontros nos que participo como o que me tocou inaugurar ou clausurar na miña etapa de presidente do Consello, pois creo que o tono que o ano pasado e este ano se está advertindo é un tono, creo que prometedor, porque se están abordando algúns problemas reais, eso que metafóricamente a profesora Álvarez Blanco chamaba a chave. Non sei se teremos nunca a chave, nin sei se nos pasará como a Calvo Sotelo, cando entrou na Moncloa, sucedendo a Adolfo Suárez, tamén lle deron unha chave para abrir unha caixa forte, abreuna e non había nada dentro. É dicir, que casi era xa o tempo do streaming para todo, xa se sabía todo, non había secretos ou arcana imperie. Eu creo que, a pesar desta referencia, creo que destas xornadas e destes encontros deduzo que hai futuro. E que hai un futuro non só porque este no título, sino porque hai un futuro porque creo que tantos expertos sociolingüistas como moitos dos que estades aquí, que sodes aplicadores
e que temos confrontados coa realidade día a día de como é percibido o ensino da lingua, como debe ser transformada as actitudes respecto dele, etc., creo que hai un futuro aberto que pasa sobre todo por poder identificar ben o que sucede para implementar políticas públicas correctas. Agora resulta que está moi en boga, leva moitos anos, o punto de vista emocional respecto do punto de vista racional para entender a complexidade de moitos procesos históricos ou de outro estilo. Tamén neste punto, creo que supoño que nos pasará o mesmo, e que si normalización lingüística obedece a un mandato racional, un pouco, digamos, coercitivo, ten que ser deste modo, e temos que chegar hasta este punto, e non hai ninguna outra alternativa, hasta que se chegue a un paradigma chamado normal. E se é un punto de vista emocional, se pode chegar ao mesmo punto, pero por outra vía, por outros carreiros ou por outros camiños. Do que, sobre todo, xe pola tarde, poden advertir destes debates e destas análisis cuantitativas e cualitativas, quedeime coa impresión de que hai tránsitos que se poden levar a cabo e que creo que non debemos estar obsesionados cos porcentaxes, se fala máis, se fala menos, que tamén, senón, sobre todo, coas actitudes, porque hai unha confusión a veces, incluso falando, entre aptitudes e actitudes. Creo que o exceso de atención sobre as aptitudes deixa un pouco en segundo plano as actitudes. E isto que creo que ten que non digo que cambiar, que non son quen para decir eso. Si, eu que creo no que debemos poñer máis o ollo, aprofundar máis e facer un diagnóstico máis preciso para que as políticas poidan ser máis eficaces. Porque se non sabemos exactamente o que nos pasa, non podemos aplicar a medicina curadora do suposto problema. De modo que, neste sentido, non sei se hai chave, ou se hai chave que non leva realmente onde queremos, pero creo que hai futuro e que ese futuro está nunha mocidade que coñece a lingua, que coñece a cultura, máis ou menos, que é cosmopolita de algún modo, pero que non é reticente ou que non rexeita a ser onde é. Incluso ten como un signo, non sei se identidade, houve aquí unha discusión sobre eso. Eu quero pensar que dunha identidade blanda, ou non direi dunha identidade banal, como tamén se fala do nacionalismo banal, pero si dunha identidade blanda, que por veces é a máis maleable e a que máis adapta aos tempos, pero ao fin de contas, identidade. Non identidade forte, non identidade excluinte, senón identidade que poda compartir, que poida entenderse, que poida ser sentida como algo que suma e non que resta. Neste sentido, eu creo que esa idea que explicaba aquí Luís Cuntín, desos falantes resistentes co galego, no galego, me parece que era un pouco pesimista, na miña opinión, porque non son resistentes, son actuantes, non? A palabra resistente non me gusta moito, pero en todo caso é un diagnóstico, creo que, polo menos, interesante para podermos seguir adiante. Estes encontros levan xa o número 18, xa levamos, por tanto, bastantes anos debatindo, analizando, contando historias de vida, contando experiencias. Creo que todo eso é necesario. Seguiremos facendo, espero, estes encontros, seguiremos pensando en como melloralos, pero temos que ir modulando e cambiando tamén a nosa propia o foco de luz, o noso interés, porque senón estaríamos no mesmo sitio. E creo que fomos cambiando, creo que a realidade nos fomos adaptando a eso que antes Monteagudo chamaba a realidade galega extremadamente complexa, que non se pode, digamos, que trazar con unha brocha groseira, así blanco e negro, que hai moitos matices, e esos matices son os que tamén temos que percibir na vida diaria, e no noso traballo como profesores, como sociolingüistas, como responsables públicos, como responsables políticos da cultura, neste sentido,
é polo que creo que estes encontros teñen cada vez non só menos razón de ser, sino máis razón de ser. E celebro que tamén sexades moi fieis a estes encontros, moitos das caras, a miña memoria visual non é feliz suficientemente para poder identificar se as caras que estades este ano son as mesmas do ano pasado. Admito que algunhas que sí, me parece. Así de unha forma groseira podo dicir que sí, de modo que espero que tamén que vervos o ano que ven e seguir por esta vía, que combinando razón con emoción, paixón, tamén con sentido casi matemático das cousas, que creo que, no fondo, esa é a nosa vida, e a vida para todos. Que teñades un bon fin de encontros e hasta o ano que ven, se nos podemos ver aquí. Moitas gracias. Bueno.